Somos os nenos de 5 anos do cruceiro de Canido. Os queremos enseñaros las árbores de noso cole. Lúa, de que árbol vamos a falar? Hoxe. Abeto. Do abeto. E ti te acordas en que patio estaba o abeto do noso cole? En nuestro patio Ai, cal é o noso patio? O patio de? infantil. De infantil, porque somos nenos de infantil. E, Lúa, ti te acordas como era esa árbore? Como era? Moi grande. Moi grande, moi alta. E tiña unha copa que se chamaba cónica. Te acordas que quería dicir? Que terminaba en pu. Mario, vamos falar do tronco do abeto. Que nos podes contar? Tiene raíces por abajo, Ten raíces pola terra, que máis? que tiene corteza lisa, Ten corteza lisa e de que cor? marrón. Marrón ou cor cinza? Sí, Cincenta se chamaba, verdad? A cor. Ten cor cincenta. E o tronco por abaixo tiña ramas ou non? no, Donde ten as súas ramas o abeto? arriba. Por a parte de arriba. Moi ben, Mario, genial. La Juan, vamos a falar agora da folla do abeto. Vale, como era a forma da folla do abeto? Que forma tiña? De aguja. De aguja, moi ben. E su borde como era? Liso. E era unha folla enteira ou que estaba composta de follas máis pequeniñas? Te acordas? Composta de follas pequeniñas. Moi ben, Juan. Hola, Lola. Mira, que tamaño ten a folla do abeto? Mediana. Mediana, moi ben. E como é? Rugosa cando a tocas ou é lisa? Lisa. Lisa, moi ben. E que cor teñen as follas do abeto? Verde. Verdes, moi ben. Cantas cousas sabemos, Lola. Mira, Nora, o abeto tiña follas todo o ano ou non? Sí. Sí, todo o ano. E por que o sabemos? Porque nós en inverno xogamos neste patio. Co abeto ou non xogamos aí cerquiña dele? Sí, claro. Es un árbol de hoja perenne. Moi ben, porque non lle cae no inverno, non? Hola, Sara. Mira, ti sabes para que se utiliza a madeira do abeto? Para que se utiliza? Para que? Para decorar. Moi ben, e cando decoramos os abetos? En Navidad. Ah, Navidad, e que lle poñemos? Adorno. Adornos, moi ben. E que máis? Para que máis se utiliza? Para facer que? Muebles. Ui, mobles! E na túa casa terás algún moble feito de abeto? Sí, seguro que sí. E que máis? Para que máis se utilizaba? Para facer Papel. papel. Ui, cantas cousas utilizamos os abetos. Moi ben. Moitas grazas, Sara. Cal é o seu froito?